Un ano máis e xa van 8, Ámbar segue a promover a inclusión a través da súa carreira pola diversidade. Esta cita, xa habitual no calendario deportivo de Ribeira, celebrarase este domingo día 10. Ademais das categorías en carreira, haberá tamén unha andaina en modalidade libre e as probas infantís para os nenos de 5 a 16 anos. É unha carreira pola inclusión. A inclusión, falamos de inclusión cando as persoas están todas ao mesmo nivel, entonces aí é donde queremos incidir, que é unha carreira inclusiva, donde ten cabida todo o mundo. Hai modalidades, ademais, para os que están máis en forma, para os que están menos en forma como a min, que trataremos de facer esa andaina libre tamén para cumplir o obxectivo e para colaborar pois con ese dorsal cero, que ademais pois creo que a causa sempre o merece. A carreira sairá ás 10 dende o Paseo de Coroso e percorrerá unha distancia de 5 km. O percorrido son 5 km, así que é unha andaina e unha carreira asequible, que eu creo que podemos realizar nun estado de forma mediano, vale? En plan, non fai falta tampouco ser un virtuoso para facer uns 5 km e axudar á causa. E senón, pois eso, sempre está a categoría da andaina. O recorrido pasa desde o centro de Raqueta, pasamos polas Carolinas e chegamos ata a antigua parada de buses, ali ao Malecón, e volveríamos polo Paseo de Coroso. Os interesados en participar aínda están a tempo de facer as súas inscricións a través da web cronotec.es. A cota é de 6 euros que irán destinados a financiar as actividades de ocio e participación social dos usuarios de Ámbar. A causa este ano, cos cartos que se obteñen desta carreira, van a empregar en actividades de ocio e participación social das persoas usuarias do noso centro. Durante o tempo da pandemia, esas actividades foron moi restringidas para o grupo das persoas con diversidade, para o grupo por ser población vulnerable. Entonces, bueno, pues xa nos chegou o día, xa nos toca poder disfrutalas. Aqueles que non poidan participar poden colaborar tamén a través do dorsal cero.